Desde o Bloque Nacionalista Galego chamamos a reforzar as medidas de control no río Lagares ante os continuos vertidos ilegais que se seguen a rexistrar, como vén de suceder hai apenas uns días. É preciso que o Concello mobilice máis medios materiais e humanos para evitar que o Lagares continúe a ser utilizado como unha grande cloaca. E por iso temos que reiterar a demanda de que se poña en marcha un sistema de telecontrol e videovixilancia para comprobarmos en tempo real os cambios na calidade de auga e facilitar desta maneira a identificación da orixe das verteduras. É imprescindíbel que o goberno de Abel Caballero actúe con determinación para protexer un elemento de enorme valor ambiental como é o río Lagares, que se constitúe no verdadeiro pulmón azul e verde da nosa cidade. Nese sentido, cómpre intensificar e sistematizar as inspeccións por parte da Concellería de Medio Ambiente naqueles puntos nos que se produce de maneira reiterada vertidos potencialmente contaminantes lugares que son de sobra coñecidos por parte do propio Concello e que están ligados en moitos casos a industrias instaladas nas proximidades do propio río. E hai que poñer fin dunha vez por todas ao vertido de millóns de litros de auga sen depurar que se repiten cada ano a consecuencia dos chamados alivios técnicos desde a estación depuradora do Lagares e outros puntos da nosa cidade. Aliás, dende o BNG temos que lembrar que o Lagares é hoxe o río galego que verte máis materiais plásticos ao mar, como ficou acreditado nun estudo da organización The Ocean Cleanup. Un informe que revelou que 9 de cada 10 toneladas de plástico que cada ano acaban contaminando a ría de Vigo teñen orixe no río Lagares, cun fluxo case tres veces maior do que arrastra un río de moito maior caudal como é o caso do río Miño. O goberno municipal ten que exercer as súas competencias dedicando máis medios para a protección e conservación do río, combatendo con absoluta contundencia os vertidos ilegais. Nese camiño, desde o BNG vamos volver demandar na vindeira Comisión Informativa de Medio Ambiente que se inicien os trámites para declarar espazo natural de interese local os 17,5 quilómetros do curso fluvial do río Lagares, desde o seu nacemento na Lagoa Mol en Cabral ata a súa desembocadura en Samil. É o momento de despregarmos unha maior protección do río Lagares desde unha aposta decidida e firme coa sustentabilidade ecolóxica, na certeza de que o futuro de Vigo só pode ser verde.